asociación como tal fundouse no ano 2008. O que pasa é que recolleu outros grupos que había, a Ruxireira anterior. Realmente aquí empezouse a funcionar, os orígenes desta asociación foron 6 nenos que bailaban por aí nun local no pueblo onde podían. E a partir de esos comenzos tan pobres, pois foise medrando, e gracias ao esforzo de moitas persoas de aquí, que desde un principio estuvemos aí intentando que non decaera o tema da cultura tradicional, empezouse a sumar máis nenos, e logo en 2008 xa decidimos dar o paso de facernos asociación para poder optar a subvencións e todo isto. E, bueno, a partir de aí tuvemos unha xunta directiva que traballou arreo hasta conseguir que a asociación chegase a donde está hoxe, que, bueno, pues hoxe ten máis de 60 alumnos. Como digo eu, de 3 anos hasta 99, hasta que aquí está aberta a todo tipo de personas. Hai nenos que están, incluso algún neno que xa pretende empezar con menos de 2 anos, e xente maior, non hai límite de edad por arriba. Creo que o casi 100% dos rapaces universitarios do concello están todos en Abrente. Temos unha implicación enorme da xente nova. E, bueno, son super traballadores. Imagínate, o bon que ten que haxa xente maior que aporta pois experiencia, tradición do que pasou, e xente nova co ímpetu, ca creatividade que trai, quizá ese sea o secreto de que esta asociación este crecendo. Hai moita xente anotada en baile, pero é que realmente hai un montón de xente en todas as actividades. Quizá unha das actividades que máis impacto tuvo e que máis nos está dando xogo a asociación para ir a moitos sitios por aí e a levar as nosas actividades, é curiosamente o teatro. A vida real é un puro teatro, entonces danos moito, moito xogo. Nosotros o que facemos basicamente é teatro, sainetes costumbristas. Basicamente, vemos pois, anécdotas graciosas que sucederon e sempre hai xente, como un escritor da Pobra de Brollón, Javier González, que colabora con nós, agora é unha das persoas que nos vai a axudar moito na vía de Cúnic, pois esas persoas que teñen a capacidade de sacar a punta graciosa de situacións cotidianas que ocurriron, e son a base das nosas obras de teatro. E plantexamos unha proposta dun proxecto que iría para teatralizar as andanzas do monje Hermann Cúnic, un monje alsaciano, que o calva ali, bueno, a finales da Edad Media se lle encomendou escribir unha guía para peregrinos en Alemania. E, bueno, pois nos figurámonos, intentamos recrear en clave de certo humor o que puderon ser as andanzas do monje Cúnic por esta comarca. Pois imagínate, unha persona que non controlaría moi ben o idioma, vería un abismo cultural importante, tuvo que vivir auténticas peripecias. Tamén hai bastante xente do grupo que está moi interesada e que está intentando recoller cantos, piezas, estamos recuperando os cantos de reis, que é algo moi propio daqui. Queremos, bueno, recuperar o máis posible as pezas propias daqui e recuperar tradicións que se perderan. Incluso no Brau fixemos unha ruada que se caracterizou en 1900 e recuperamos un baile que eu diría que é casi único do Concello das Nogais, que se chamaba Baile das Sortes. Era un baile que o que facía era tratar de emparexar a toda aquela xente solteira. Supoño que temos unha vestimenta moi parecida ao que é a montaña. Bueno, eran a saia larga, o refaixo nas mulleres. Despois levaban as toquillas, os mantóns. E os homes, pois, maiormente, levaban os traxes de pana, que tamén os zocos. E basicamente son esas pezas que veñen a ser comunes no que a vestimenta da montaña de Lugo. Eu creo que unha das cousas que máis involucra a xente en vir aos pueblos son as actividades culturales. Nosotros aquí os fines de semana temos un montón de xente que vive en Lugo, que vive, bueno, por donde lle cuadra, pero o fin de semana está aquí. Somos realmente unha asociación que move moito, moito, moita xente e que atrae a moita xente ao Concello das Nogais os fins de semana.